O Pazo de Mugartegui, sede do Consello Regulador da Denominación de Orixe Rías Baixas, acolleu a cata para as distincións Gallaecia. Para esta 20ª edición do certame presentáronse alrededor de 225 marcas, a cifra máis alta de calquera edición precedente. A calidade é moi alta, unha añada moi boa, realmente boa, e as calidades sorprenden, teñen moita calidade este ano. 25 profesionais, entre sumillers, etnólogos, técnicos do Consello Regulador e críticos, foron os encargados de realizar esta cata. A gran meirande dos caldos eran viños albariños, aínda que tamén había algún espumoso e algún que outro tinto. Sí, son viños con carácter moi atlántico e realmente chama moita atención a certa sobre todo os críticos que non conocen estas zonas, non? Nos que estamos máis acostumbrados a catalos, pois non nos sorprenden tanto, non lle damos tanta... realmente sí que é verdad que teñen un certo perfil moi atlántico e son viños distintos e moi agradables. A maioría dos viños eran da añada do 2016, aínda que tamén os había anteriores. As características principais destes caldos eran as seguintes. Son os viños cun perfil atlántico moi marcado, son viños con acideces altas, con unhas boas bocas, realmente unhas boas bocas, e son viños moi, a verdade que teñen unha calidad moi alta, que non teñen defectos, está moi ben. O 2 de setembro coñeceranse os resultados dos gañadores nesta 20ª edición dos premios Gallaecia. As 5 denominacións de orixe participaron neste evento con presenza de máis de 600 caldos da nosa comunidade.